quero resaltar que tan só un ano e medio despois do comenzo do plan, case 322.000 galegos que non tiñan acceso á rede xa teñen a posibilidade de conectarse. Isto supón unha reducción de máis do 41% da porcentaxe da poboación que non tiña ao inicio do plan acceso á banda larga en Galicia. Ademais de dotar de cobertura aos galegos que non podían acceder á rede, sobre todo facendo foco no rural galego, tamén o plan ten un dos obxectivos clave que Galicia sexa punteira en redes de nova xeración, en redes de 100 megas, tamén liña que está actualmente en marcha. Este plan está a desenvolver con diferentes operadores, con Iberbanda, con R e agora tamén con Telefónica, xogando un papel fundamental para achegar o rural galego ás novas tecnoloxías. E, por suposto, tamén co operador público Retegal, que está a xogar un papel fundamental para facer un aproveitamento de infraestructuras que xa dispón a Administración Pública e que, por tanto, optimízanse as infraestructuras en todo o noso territorio. Ben, o obxectivo a final de ano, o obxectivo que temos a final de ano, é que un total de máis de 421.000 galegos que non tiñan acceso a Internet dispoñan da posibilidade de conectarse. Polo tanto, un 87,35% da poboación galega. Con isto, melloramos a cobertura prevista ao inicio do plan en 4 puntos porcentuais. É dicir, que estamos por riba dos obxectivos que nos marcamos ao inicio do plan de banda larga. Nestas 5 actuacións que se iniciaron ata o de agora, a Xunta aporta 81 millóns de euros e consigue un investimento en telecomunicacións en Galicia, en infraestructuras de telecomunicacións, de 247 millóns de euros.